Unha chamada ao 112 alertou a todo lugar aos equipos de emerxencia. Unha vez alí e despois de comprobar que non había ningunha persoa no interior da casa, foi cando se atoparon cos animais. Ao chegar alí comprobamos que había un incendio, un pequeno incendio nunha vivenda, e unhas persoas que estaban alí tamén nos informaron que tivéramos cuidado ao entrar porque había cans de raza perigosa. Accedemos ao recinto da vivenda e efectivamente se sabían dous cans. Tivemos que forzar a porta para acceder á vivenda e apagar o incendio tiña pouca intensidade, si había moito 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 fume na vivenda, e o que si nos atopamos foi con 11 cans, 11 cans na vivenda que hubo que sacar para fora, que estaban distribuídos por varias dependencias da vivenda. Oito dos cadeliños rescatados polos bombeiros mesmo tiveron que ser reanimados debido á intoxicación polo fume. Sí, bueno, coa axuda dun veterinario conseguimos reanimar a varios dos cans, e o dono, cando chegou á zona, pois xa se fixo cargo deles. Pero os cans non foron o único que se atoparon no interior da vivenda. Para sorpresa das forzas da orde, na casa tamén descubriron unha gran cantidade de bolsas termoseladas e envasadas ao baleiro, que contiñan brotes de marihuana, que unha vez pesadas arroxaron unha cantidade de próximos 10 kilos. A Garda Civil abriu unha investigación ao inquilino da vivenda, que podería estar acusado dun presunto delito contra a saúde pública. As dilixencias xa lle foron remitidas ao xulgado de Padrón, que é quen instrúe a causa.